algún número. Lástima non lle dera. Deixo. Deixo, pero si por conto vai, si por conto veu, que por conto vai, eh? A nós non nos gusta o cuento. Que no, eh? No. No. Ah. Sei que están os dous medios. Liados. Algo deso. Ai, pois han sacar unha cría. Han sacar unha cría que no. Eses deixo aquí, deixo. Mira, eu inventei esta máquina pa poder facer as comparanzas. Porque a mí gústanme moito os tempos modernos de agora. Sí. Non me digades que non son bonitos. Dá gusto. Chavalitas novas que como digo. A ver, hai algunha voluntaria, a ver. Hai voluntaria por aí, unha chavalita Unha chavalita nova, a ver. Aquí temos unha chica voluntaria. Aquí hai unha chica. Anda logo, Dálle un unha aplauso, por favor. Sí, señor. Como te chamas? Ana. Ana. Vale. Encantada, Ana. Xa verás, hoxe va a salir na hora. Ai, Dios mío. Como vai, conta que non é de mí. Pero, ai, Dios mío, Margarita, como se lastima esta criatura. Cala a boca un pouco. Arrea, marea a cabeza, de verdad. Vós non sabedes o que é aguantar unha hora de viaxe con esta tipa aí zumbándoche a cabeza. É peor que Se me viñas ca música a todo volumen, pero é de... Bueno, Como non iba a ver se non estou leas a María Santísima, hombre. Mira, niña, eu voute meter na máquina e vas sufrir unha transformación. Sosegade, Ai, que mi madre. xa, que di moi ben aquí, eh. Bien fuerte, venga. Uno, dos y tres. Ai, Estáche ben guapa. Ah, oh, Margarita, por Dios, se parece un Cristo, hombre. Que exagerada eres. Mira, niña, eh? 50 anos pa atrás. E olvídate, eh, que aquí non hai nin planchas do pelo, nin pa pintar os ollos, nin as uñas, nin nada desa trangallada. Aquí, por haber, non hai nin cuartos de baño. Mira que miseria, nin cuartos de baño hai, eh? Ai, que recuerdo me trouxeches a mí ahora á cabeza, Margarita. E logo, Os váteres. Que ten? Ti acordaste? Acordámonos como eran os váteres antiguamente? Sí. Eh? Acordade, verdad? Había unha tabla de madeira. Eh? Era un redondel, sí, un redondel E debaixo estaba a concha da vaca ou da becerra. É verdade. Era ben, levantaban, acordádevos deso ou non? Sí. Eh? Na nosa casa a madriña, en paz descanse, pobriña, era unha viejita. Era moi buena. Criounos así. Moi buena que... Era solteira. Sí. Iba pa o váter. E horas sentada alí esperando a que lle dera a lengüetada ao bote. Eres unha cochina! É ben feliz. É ben feliz. Eh. Como te chamas? Carmen! Dios no libre que se lastime. Ahora, acórdache que se lastime ela, xa ten a vida andada, hombre. Era que me cachou, dando joyería. É moita joya, que te exageras moito, tes que poñer algo no medio. Cala A ver, Ti sabes, ti, dalle un pouco aí, dalle unha espiga aí. A esta juventud hai que enseñala, hombre, hai que enseñala. Que conforme está o gobierno non estamos libres de volver para atrás. Aí tes, ves a niña, ves? Eh, díxolle ahora, díxolle a Ana, a ver se fai aí. A ver, Ana, dalle. É que realmente isto é unha tontería. Pero Isto hai máquina. Pero é igual, tira pa aí. Por Dios, dadlle un aplauso á rapaza. Esta... Ai, mi madriña. Non me digades que non tiven un rapaz así, eh? Non me digades. Está bonito. Dame unha foto, Margarita, eh? No, xa ya está sacando Alberto fotos. Claro. Mira, Sergio, atende, eh? 50... Sí, é mellor que lla saques. 50 anos pa atrás. Agárrate. Sácalle as fotos que queiras, eh? Sí, é clavadito a Paco Martínez Soria. Ten un aire, eh? Sí. Eu como non me sobran 130 gramos ou 140 de jamón york, o meu peso, pois entón teño que me hidratar, se non, mira, se non fumégame. E se tomo ali por café casi tiña que ir en pelotas, porque, uf, eso sí que é unha droga dura, tiña que tipizar, eh. O licor café, eso sí que pon bravo a xente, eh. Bravo, bravo. Bueno, entón, que tal? Como foi a tarde de humor aquí? Bien, con pouco ánimo, dicídelo, eh? Bien ou non? Así é que non hai que facer, joder, que andamos pola calle todo o día mal enfadados, mal encarados, nin nos falamos, nin podes preguntar a nadie nin onde é unha calle. Dixe, mira no Google ou no tes teléfono. Dios, tío, agora somos super listos, ahora vamos por aí, e acordaste naquel ano, pero, que miro memoria, xa non ten esa gracia, joder. Todos lo sabemos, xa sabemos todo. Miña nai hasta ten Facebook ahora. Eu intentando ligarme aí unha rapaza vegana, e non se lle ocurre a ela que nesta época de matanzas, por no Facebook, matanza de varios, que maravilla, oito porcos colgados. Eu, mamá, joder, e a vegana dicindo, sois unos asesinos. E eu, pero no, cuidámonos bien, eh, eles están aí nos seus concellos, non teñen libertad, dámoslle landras, castañas, cosas naturales, son gallegos, eh. Non nos temos aí a pienso como nos gimnasios. Que nos gimnasios e nas granxas comes o mismo. E logo os peidos do gimnasio son mal huelen, eh. Claro, porque esa bichería, eso é todo metano. Eso sí que é metano do jodido. Eso é igual cos cañóns estes que puxo Abel Caballero, que sei que soltan metano. Como se poñía a cousa quente, mi má vai despertar ao botón todo o día desde alí, desde o concello. Ponse arriba, xa dixo que ningún lanzallamas o quitamos da alcaldía, así que estamos jodidos. Estamos. ¿Qué pasa? Que cómo está el bar. Ahora el bar está lleno, macho, está lleno. El bar para Madrid es uno, el bar, y para Celta es un minibar. Si no, que lo diga Lucho. Bueno, la verdad es que sí. Me gusta mucho Valladares, yo venía siempre en bicicleta. Antes de entrenar me hacía 4 o 5 vueltas ahí por el Monte de los Pozos y luego nadaba 4 kilómetros en Samil y a entrenar. Yo fui el que le puse los andamios y ahora no lo tienen, pues no va bien el Celta. Es lo que hay. Xa para terminar, equipo de investigación. Hola, amigos. Hoy estamos en Valladares. Gente muy brava. Al rural, le llaman el rural de nuestra radio de Vigo. Unos privilegiados con unas buenas vistas. No les gusta mucho Caballero, porque dice que no le pone luces y que los trata un poco de aldeanos. Tenemos a un personaje que distorsionamos su voz para que no sepan que es él. Pues no, la verdad es que la gente de Valladares es un poco peligrosa, pero cuando vienen a Vigo, pues parece que manejan el todo y tal, y bueno, es un poco lo que hay, ¿no?